Un galego gobernou Portugal na sombra, foi amante da súa raíña e denostado polo pobo e parte da nobreza. Acabou mal, asasinárono un 6 de decembro en Lisboa cunha coitelada que cambiou a historia de Portugal. Hoxe imos falar do conde de Andeiro. O cambrés Xoán Fernández de Andeiro loitou na guerra dinástica castelá entre o rei Pedro I e o seu medio irmán, Enrique de Trastámara. Perdeu o seu bando, o bando petrista, e que fixo Xoán? Fuxir a Portugal. Aí cambiou o seu destino. En terras portuguesas, Xoán conspirou con outros petristas que soñaban con expulsar ao novo rei de Castilla, Enrique II, e alentou ao rei de Portugal, Fernando I, a reclamar o trono castelán. Fernando entrou en Galicia coas súas tropas, chegou ata a Coruña, cidade que, como outras do reino, lle xurou fidelidade. Fernando I instalou a súa corte na cidade e acuñou moeda co seu nome as quinas do escudo de Portugal, que simbolizan os 5 reis musulmáns derrotados polo rei Afonso Enríquez, e a Torre de Hércules. A campaña fracasou e o portugués volveu ao seu país. Anos despois, Andeiro converteuse no amante da raíña portuguesa Leonor Téllez de Meneses. Tras a morte do rei Fernando I, Leonor quedou como rexente en nome da súa filla, casada co rei de Castilla, e o seu carón, Andeiro, como valido da rexente. Portugal empezou a ferver por dentro ante a ameaza dunha unión dinástica con Castilla ata o 6 de decembro de 1383. O mestre Davís, eterno candidato ao trono, entrou no palacio en Lisboa, chamou a Andeiro a unha parte e cunha coitelada na cabeza acabou coa súa vida. A raíña foi desterrada a Castilla e Portugal cambiou de dinastía coa entrada dos Avís. De Andeiro quedou pegada no cadeirado do Salón de Plenos do Palacio de María Pita, na Coruña. Pronto, máis historias con acento galego.